a verdade é que xa era tempo de facerlle, pois, bueno, darlle unha volta a este recurso turístico. E, bueno, a verdade é que enseguida nos pusemos de acordo o Concello e a Xunta de Galicia pois para poder levar a cabo esta actuación que fundamentalmente consiste en mellorar os accesos, en acometer pois, unhas obras de acondicionamento do que xa había, e despois tamén pois, bueno, mellorar as instalacións, os servizos de aseos e vestuarios, e tamén pois, bueno, facilitar a instalación dun punto de atención sanitario. Todo elo pois, bueno, para que este siga sendo pois, un dos polos de atracción do verán, nun concello que ten pois, uns dos recursos naturais máis importantes de Galicia, como é o macizo de Trevinca e todo o que lo conleva, todas as actividades que se poden desenvolver ao seu redor. E tamén hai que lembrar que foi o primeiro punto Starlight de Galicia. Agora son moitos os que siguen os pasos da Veiga, pero hai que lembrar que eles foron os pioneiros. E todo elo, como ben comentou o alcalde, para darlle calidad, para mellorar a calidade da oferta turística de Valdeorras e de Galicia, que de xeito que é unha aposta tamén na que coincidimos tanto o Concello como a Xunta, de aportar pois, máis calidade para que cada vez haya máis visitantes. E me comentaba que, bueno, esta actuación pois, lle vai servir para solicitar a bandeira azul. En Galicia hai máis de 120 playas con bandeira azul, e son moi poucas as que teñen as playas fluviais que teñen bandeira azul, co cual seguro que para o verán que ven, si se pode conseguir, pois vai ser outro elemento de atracción fundamental para a Veiga e para a contorna de Valdeorras, na que ademais desta actuación, tendo en conta pois, a mellora da oferta que mantén a Axencia de Turismo de Galicia e a Xunta de Galicia, relacionada pois, bueno, ca oferta dos festivais e de outro tipo de actuacións que poderíamos chamarlle oferta complementaria. Temos outra mellora da oferta estructural que, nomeadamente, pois, bueno, na comarca de Valdeorras, ademais desta obra, pois temos actuacións en Arouco. Moi pronto poderemos volver a estar por a comarca para poñer en valor unha actuación que temos no Concello de Arouco, no Bolo, en Petín, na Rúa, en Carballeda de Valdeorras. En definitiva, pois, bueno, estamos traballando para que esta oferta do interior de Galicia pois, saliente e cada vez pois, poida ser máis atractiva para captar cada vez máis visitantes, e que a estancia aquí pois, sexa o máximo agradable posible, tendo en conta tamén pois, bueno, as circunstancias que viviu a comarca este verán, e que, bueno, con todas estas actuacións máis as que estamos desenvolvendo alrededor da promoción do enoturismo cos fondos Next Generation e os convenios que temos co Xeodestino e co GDR Valdeorras, pois están fortalecendo dun xeito moi especial os atractivos e a oferta turística de Valdeorras, o cual, pois, bueno, vai facer que cada vez pois, sexa un lugar máis atractivo para visitar. Pois, de outra maneira, primeiro agradecerlle a Xunta, en este caso o seu director e o seu xefe territorial, a súa presenza aquí, pero a súa presenza aquí obedece de maneira intrínseca a que Merelles é un veraneante veterano desta praia e que durante moitos anos disfrutou da mesma, o cual convencer a alguén de que é imprescindible ou necesario facer unha inversión na praia de toda a comarca é sinxelo. Entonces, evidentemente, para a nosa comarca, para a nosa zona, para o noso concello, ter un aliado en turismo como é Merelles, o xefe territorial, para nós é moi importante. E aquí está un dos resultados. É a praia por antonomasia de referencia do Oriente Orensán,
esa praia necesita cuidados e este é unha primeira fase que despois, con fondos europeos, seguiremos facendo melloras para convertila pois, nese referente que creo que ten que ser da provincia de Ourense. Nunha praia que no que haxa ocio, no que haxa que a xente poda disfrutar non só deste paraíso natural, senón que poda disfrutar de moitas variables, de un parque náutico moito máis grande, moito máis variado e de moita máis calidad, para maiores e para pequenos. E así vai ser o ano que ven, esperemos que xa este todo executado, para que todo o mundo poda vir a disfrutar. Neste caso, a actuación, tal e como dicía Merelles, vai desenvolverse naquela zona que vemos ao final, no que hai limpeza da zona, creación de sendeiros, facer unha zona para que a xente poda comer, para que poda estar tamén despois de pegarse un chapuzón na praia, e tamén nos servicios como son os baños. Os baños tiñemos que facer unha reforma importante por culpa de que non cumplía eses requisitos que nos exixían esa bandeira azul. A bandeira azul ao final non vai ser senón unha das primeiras de Galicia das praias anteriores, non sei se unha das dúas, tres primeiras que hai, pero evidentemente é un recoñecemento máis do que temos, de sentirnos orgullosos do que temos e que conleva evidentemente máis visitantes e maior calidad nas súas instalacións. Temos que seguir traballando, traballar só é o único camiño que temos que seguir e conxuntamente. Creo que turismo neste caso entendeu perfectamente a importancia da comarca de Valdeorras, é dicir, turismo desde a presencia de Merelles entendeu que Valdeorras ten que ter unha presencia inexcusable por xusticia histórica do turismo de Galicia, é dicir, Valdeorras ten que reivindicar con voz propia que temos unhas instalacións, temos unha calidade dos elementos turísticos, unha variedade que prácticamente ninguén ten. Temos que complementarnos, ir da man todos xuntos, e creo que ese ten que ser o objetivo. Eu sinto-me orgulloso, evidentemente, e o equipo de goberno, con Vicente, que hoxe tamén nos acompaña, que o teniente alcalde, sentímonos orgullosos de que a Veiga sexa un referente no ceo, sexa un referente nas montañas, pero ten que ser tamén na praia. E sentímonos orgullosos de todas as obras que acaba de enumerar Merelles da comarca, porque uns complementámonos os outros. Traballando conxuntamente, sei que como conseguiremos que Valdeorras, por fin, sexa un referente indiscutible do turismo de interior. Así que vamos a seguir traballando, tal e como digo, nos próximos semanas esta actuación a remataremos e despois a principios do ano que ven comezaremos tamén esa obra grande de fondos europeos que conlevará a última transformación, a gran transformación desta playa para ser o que sempre debeu ser, que é un referente da provincia de Ourense.